Benvidos a unha nova edición de Vigo a Debate. En esta ocasión tenemos unha problemática que o mellor a xente non anota moi preto, pero que está sendo un problema en varios lugares da nosa área metropolitana. Incluso tamén foi noticia aquí en Vigo, e foi hai 3 meses aproximadamente, cando apareceron dous xabarís por un parque, García Picher na calle Coruña, na que tiveron que intervir a policía local de madrugada para poder retiralos e levarlos, como están vendo nas imágenes, ao seu hábitat natural. Eso foi un incidente que non pasou a maiores, pero, por exemplo, en maio de 2020 a policía bateu a tiros a un xabarí nun parque público no barrio do Rocío. Isto foi en maio de 2020. Isto que aparece pola cidade, pero temos un problema cos accidentes de tráfico que se disparan, que Galicia é a segunda comunidade, despois de Castela e León, máis afectada por o tema dos accidentes de tráfico. Se contabilizaron ano pasado 3.340 accidentes con xabarís en Galicia, cifra similar a 2020, pero moi superior a de 2019, cando hubo pouco máis de 2.000 casos, é dicir, 1.000 casos máis en apenas 2 anos. Así que parece que o xabarís se ha convertido nun problema e que queremos abordar nesta mesa de debate con 4 protagonistas, 2 que están aquí con nos no estudio e 2 de forma online. Así que hai moito que falar e eles son os que saben. Así que a ver se todos sacamos conclusións ao final do debate. Empezamos presentando os que están aquí con nós. En primeiro lugar, o presidente da Federación de Caza na provincia de Pontevedra, Francisco Couselo. Que tal? Moi boa tarde. Boas tardes. Tamén está con nós o responsable do área de desenvolvemento rural de Unións Agrarias, Jacobo Feijó. Que tal? Moi boa tarde. Boas tardes. E nos acompañan de maneira online, a que lles agradecemos moito tamén a súa presencia, o xefe territorial de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, José Manuel González. Que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. E tamén o responsable de Educación Medioambiental na Asociación Amigos da Terra, Antón Lois. Que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Bueno, antes daba unhas pequenas cifras, uns sucesos curiosos. Non entrei no que pasou recentemente nunha praia en Alicante, onde apareceu pois un xabarín aí nadando e mordeulle pois unha persoa maior que estaba pois tomando o sol. Eso foi un susto, non sei se unha anécdota, pero o que quería preguntar en primeiro lugar, porque a xente moita se pregunta, por que pasa isto agora? Por que esta proliferación de xabarís que a veces están máis preto das zonas urbanas? Cales son as razóns que explican este aumento da presencia destes animais cada vez nos entornos onde vive máis xente? Así que, bueno, abro a primeira ronda de preguntas, pois tal como os presentei. Veña, Francisco, comezamos contigo. Pois nada, boas tardes. O dito, esta influencia dos xabalís hacia o mundo, hacia as cidades, penso que é un cambio precisamente do seu hábitat. O xabalí necesita comer. O monte o rural estáse abandonando. Entonces, como dixen antes, a necesitar comida, a buscan. Donde a buscan? Nas cidades, donde hai, pois, ou tiran aquela basura, ou aqueles prados que hai alrededor das casas. Isto é un problema moi grande porque cada vez hai máis. A parte, veñen escapando do seu depredador natural. Non é que sexa o caso máis concreto, pero tamén axuda, non? Entonces, o xabalí busca esa comida e ao mesmo tempo busca esa tranquilidade. Os animales son moi listos, saben que na cidade onde hai xente, aí nadie os pode molestar. E, sobre todo, non hai a acción dos cazadores, que son os que poden manter estas poblacións estables, os que poden actuar. Entón, por consiguiente, eles, como dixen antes, son moi listos e buscanse a súa vida. E a súa vida é buscar comida, buscar refuxio e buscar pois onde poidan reproducirse tranquilamente sin que nadie os moleste. Tu análise, Jacobo, é parecida de Francisco? Sí, bueno, nós consideramos que o principal problema está no rural, no medio rural. Digamos que estas incursións dos animales nas cidades son un pouco anecdóticas. Nos deixan ver que efectivamente hai un problema de que ten que haber moita población de xabaríns. Coincido tamén con Paco que están buscando refuxio. Nas zonas periurbanas atopan alimento, pero realmente onde está o dano é sobre todo na agricultura, na gandeiría, onde cada ano pois serán uns danos que temos valorados no entorno dos 12 millóns de euros, que son sufragados por agricultores e gandeiros, e hai unha gran necesidade de acertar coa xestión do xabaril para controlar as súas poblacións e para controlar que non fagan danos nos cultivos nas épocas clave. José Manuel, dende a Xunta de Galicia, cales son as causas que detectas? Sí, bueno, comparto que un dos
Motivos principais son os cambios de uso no medio e as características ecolóxicas tamén da especie. O abandono paulativo das terras de cultivo ten propiciado o desenvolvemento en determinados territorios dunha cobertura moito maior de bosques e de matogueira, e estos constitúen hábitats adecuados para o xabaril. Un dato simplemente o indicaba o catedrático de Zooloxía da Universidade Autónoma de Madrid e membro da Real Sociedade Española de Historia Natural, que decía que ali onde a actividade e a presenza humana permite algunhas especies de vertebrados, en especial aqueles mamíferos oportunistas que amplíen as súas áreas de campeo, pois crean un novo entorno. E os xabarís son un caso típico. Pero este non é a única causa. Creo que tamén hai que engadir que teñen unha gran capacidade reproductiva, a gran capacidade reproductiva da especie é outro tema, a súa enorme adaptabilidade a múltiples ecosistemas, con unha escasa presenza de predadores, e tamén unha gran capacidade para desplazarse. Son gregarios, desplázanse en grupos familiares de ata incluso 50 km ao día. Entonces, hai moitos, sí, pero que datos podemos ofrecer sobre isto? Remítome ao informe que está a elaborar o mapa, o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, que di que en España, alá polo ano 2019, a poboación era superior ao millón de individuos. Este é un dato estático, pero indicaba no proxecto de seguimento tamén europeo de NetWill que se non se aplicaba unha xestión da especie, esta podería duplicarse cara ao horizonte do 2025. Polo tanto, temos que a súa presencia nos nosos montes é un expoñente da biodiversidade, é un elemento destacado no equilibrio biolóxico, pero está tamén a xerar uns problemas achegándose ás zonas periurbanas, onde encontra acomodo, e as zonas urbanas. E creo que hai un elemento tamén interesante a indicar. Pasamos unha pandemia. Esta significou unha restricción á mobilidade. Polo tanto, os xabalís tiveron a oportunidade de achegarse máis ao medio e ver onde encontran comida relativamente fácil, sustento e cobiso. As dúas cousas, cobiso ante os depredadores e, por outra parte, o sustento. E nese están non só esos elementos naturais, aí, preto das zonas urbanas, senón tamén o lixo cando este non está ben controlado, non? Antón? Bueno, en realidade o que estamos facendo en todos estes procesos ecolóxicos, cando hai fluctuacións coas especies, non é un fenómeno que ocurra dun día para outro, senón que normalmente arrastramos consecuencias de cousas que se fixeron varias décadas antes. Claro, aquí o que estamos sufrindo é o que pasou seguramente nos anos 50. Algúnas das cousas xa se dixeron co abandono do rural, pero que nos anos 50 coincidiron moitas cousas simultaneamente. Empezou, por unha parte, ese éxodo do rural. O que eran as antigas terras de cultivo foron sustituídas por monocultivos de eucalipto. Non é un hábitat que pode servir de refuxio xabarín, pero non de alimentación eucaliptal. Entón, desapareceron os seus hábitats naturais, se sustituíron por monocultivos. Paralelamente, existían unhas cousas que o nome xa o indica claramente, juntas provinciales de extinción de alimañas. É dicir, por normativa, tiñan que facerse en cada provincia uns departamentos de administración que tiñan como obxectivo eliminar hasta a extinción, non estamos falando de controlar, extinguir os depredadores naturais do xabarín, entre outras moitas especies, como grandes aves de presa, como linces e demais. Bueno, isto paralelamente a que o Plan Nacional de Estrada empezou a encher de estradas todas as núcleos rurais, no caso de Galicia, que temos máis núcleos de poboación que o resto de España asunto, pois imaginadevos intercomunicar todo isto sen que se fixeran estudios. Non se siguen facendo agora tampouco, por outra parte, exhaustivos de cando estas estradas podían estar interrompindo zonas de comunicación de fauna. Paralelamente tamén a ese número de estradas nos atopamos con que aumenta a poboación de xabarín. Claro, lóxicamente, se poñemos todos os factores para que aumente, porque, por certo, unha cousa que tampouco se di, todavía hoxe todavía, hai granxas cineséticas que ofrecen xabarín para soltar xabarín para a actividade cinesética. Todavía hoxe vas a internet e atopas ofertas de granxas que te venden xabaríns para que os soltes, para cazarlos. A suma de todo isto
É o problema co que nos atopamos hoxe. E, por certo, superpoblación, é que nin sequera temos un censo de Sabarín, porque claro, José Manuel, falás do censo do mapa, pero é que non hai un censo galego, o que temos son estimacións que fluctúan entre os 180.000 e os 300.000, dependendo de cales sean as fontes, pero non hai un censo galego oficial. Na última xuntanza, que precisamente se fixo por parte do Miteco para organizar un pouco todas estas cuestións, empezou o habitual, non? Dende a Xunta de Galicia se dixo que fora o Estado quen fixera un censo de Sabarín. O Estado dixo, bueno, as transferencias están transferidas, pues, por lo tanto, que se sean as comunidades autónomas que fan. En isto están a Xunta dicindo que faga Estado dicindo que faga Xunta, pero ao final o que temos son estimacións. A última estimación que vin que falaba de 300.000 Sabarín en Galicia. A fonte é a Asociación de Perxudicados pola Fauna Salvaxe. Se unha asociación que se chama Asociación de Perxudicados pola Fauna Salvaxe ofrece datos de un censo, igual podemos pensar que está un pouquiño sesgado, pero 300.000, é dicir, que casi o 30% de todos os sabaríns da Península Ibérica están en Galicia. Estamos falando dunha densidade de un sabarín cada 100 metros cuadrados de espazo agroforestal. Penso que isto non o pode creer ninguén. Sí. A ver, xa que estabas aí a pregunta, Antón, José Manuel, existe un dato, tedes algún dato dende a Xunta de Galicia do número de xabarís? Pois, fíxate, é ben certo que o mapa comprometeuse a facer ese censo no abeiro dun programa comunitario, porque logo teremos tempo de falar de cales son as consecuencias desta superpoboación en todos os ámbitos. E un deles, como pode ser a PPA, peste porcina africana. Pero comprometeuse ao desenvolvemento dese censo. En todo caso, nós, como sabedes, temos os datos propios de a xestión do propio sabaril a través dos plans de ordenación cinesética e dos plans anuais de actividade cinesética, onde se establece con criterios científicos cales son a base de diferentes especies que están nos nosos montes. Debemos lembrar, neste caso, que temos simplemente en Pontevedra 73 tecores e que suman 349.000, 350.000 hectáreas en números redondos. Para facelo doada a comparación, se prácticamente un bo campo de fútbol é unha hectárea, estamos falando de 350.000 campos de fútbol, non? A eso tamén hai que sumar as zonas libres, que son outros 75.000 hectáreas. E a través destes plans de ordenación hai unha estimación tamén da densidade poboacional das diferentes especies. É certo que é fluctuante en función dunhos ámbitos geográficos a outros, dende 1,5 animais por hectárea ata os 15, se establece, ese é o promedio, unha fluctuación bastante grande, e se está a falar dunha comunidade do orden dos 200.000 exemplares en Galiza. O importante non só son o número de exemplares, senón tamén os efectos que produce e que temos que ver, porque esta migración nas condicións que teñen provoca unha serie de diferencias que temos que estimar nas estrategias de xestión. A ver, Francisco, teñes aí un montón de anotacións, a ver. Todas son para Antón. Eu penso que estamos a debatir o que é o tema en Galicia, non? Os problemas, sobre todo, do daño do xabarí aquí en Galicia. Entonces, eu non sei cando saliu esa orden de extinción dos depredadores. De verdad, eu nunca a vi ni nunca había oído esta hora. Se fala dun aumento poblacional. Eu penso que isto non é certo de todo. O xabarí, máis que un aumento poblacional, estamos falando dun cambio, que deixou o seu hábitat natural, deixou o monte e está baixando para as cidades. Un exemplo, se na provincia de Pontevedra pois hai 50 millóns de habitantes, estes 50 millóns de habitantes van todos para Vigo, pois non aumentou a población en Pontevedra, non, aumentou en Vigo, pero non en Pontevedra en sí, non? O sea, deixaron o rural e se viñeron todo para aquí, para a cidade, para Vigo. Non sei, depois hai, como ben dixo José Manuel, o censo dos xabarís. Eso está ben definido porque cada tecor de Galicia, en este caso de Pontevedra, ten que facer un censo, ten que facer os plans de ordenación donde aí está definido non só o xabarí, senón todas as especies cinexéticas e incluso non cinexéticas que existen no seu tecor. E iso
está por encima, está pagado por o TECOR. Non paga a administración, o lle sale a cada TECOR. Estamos falando de arriba de 1.000 euros por facer ese plan, que non fan eles, o teñen que, efectivamente, mandar pagar. O sea, mandar facer e, por suposto, pagar. Penso que, en principio, que é isto, non? O que lle tiña que debatir a Antón. Bueno, pois ben, Antón, por alusións. Pois parece mentira que como representante da Federación de Caza non coñezas a triste e apasionante historia das Juntas Provinciais de Control de Alimañas, tamén chamadas Juntas de Extinción de Animales Dañinos. Nada, te resumo perfectamente. Se trataba de departamentos oficiais da administración que exixían que cada provincia houvese un departamento que tiña como obxectivo extinguir toda a poboación que existera nesa provincia. Te poño un exemplo, de lobos, águias, lontras, rinces, etc. Extinguilos. E máis, se suministraban lazos, venenos, se suministraba veneno para que se soltase veneno polos montes para extinguir a todas esas especies. Curiosamente, moitas delas eran os depredadores naturais do xabarín. Cando dis que o xabarín fuse dos depredadores, poucos depredadores quedan, por certo. Cando dis que van buscando hábitats naturais, poucos hábitats naturais lle quedan a provincia de Pontevedra. Pero estas juntas de extinción consistían en eso. E te digo máis, se pagaba por cabeza, e cando digo por cabeza, en moitos casos era literal. Entregabas a cabeza do lobo e te daban un diñeiro, ademais de repartirte veneno, estricnina, para que se soltaran por aí. Isto estuvo funcionando durante máis de unha década, máis de 10 anos, en todas as provincias. Bueno, en Galicia especialmente activas, en Lugo e en Ourense. Seguimos herdando moita daqueles dos efectos e, sobre todo, seguimos todavía herdando moita daquela mentalidade que tivo que vir despois Félix Rodríguez de la Fuente intentar cambiar a nosa percepción. A ver, resposta breve, que teño que dar pasos de máis. Perdona, eu nací no ano 59 e ti me parece que estás a falar da prehistoria. Porque, non sei, temos aquí a Jacobo, temos a José Manuel, que poden dicir, eu de verdad que non sei, desa orden de extinción, e sobre todo con veneno. Vaya, que isto xa é para meterlos na cárcel para quen dixo eso, vaya, non sei, que están aquí, está Jacobo e José Manuel que o poden dicir, igual estou equivocado. Xa te digo, eu nací en 59 e igual isto é anterior a época da prehistoria, non sei. No 1962 xa naceras, pero vas a Google o consultas e máis, e tes o censo e todos os datos de cantos animais se abatiron. Vale, deixamos este punto porque nos atascamos nele, está fora do que temos preparado. A ver, a Xunta de Galicia tomou medidas, por exemplo, pasado verán declarar esa emerxencia cinexética. Non sei se de Unións Agrarias considerades que isto funcionou, que se debe repetir no tempo? Sí, nos pensamos que hai un gran número de xabaríns. E o feito indicador máis claro é o dato que deches antes, Marci, que foi o tema dos accidentes de tráfico. Cando tes 3.300 accidentes de tráfico, es que hai unha gran densidade de animales desplazándose pola población. Solo con que o 5% dos xabaríns foran atropellados, que é un porcentaxe bastante alto, xa estaríamos falando dunha población mínima de 66.000 animales. Eso nos dá un pouco o orden de magnitud. Non temos un ceso exacto, pero sí temos uns indicadores que nos poden indicar o orden de magnitud. Entonces, máis importante que o número é onde están e o dano que fan, non? No caso das comarcas eminentemente agrarias, onde son un gran problema, porque ali onde se instala unha manada pode facerlle a vida, e de feito lle fai a vida imposible a un produtor, con visitas reiteradas ao campo, levantándolle o terreno, sacándolle da produción, o mellor, pois un 5% da súa superficie agraria útil, se son visitas retiradas aos prados, se incide sobre o millo, tanto no momento da plantación como da colleita. En esas comarcas hai que facer un especial énfasis, unha especial xestión, e ser conscientes de que aí a densidade dos jabalís se ten que reducir. Temos que ser conscientes de que temos que ter un sector primario que temos que coidar, que son os que nos dan de comer, temos que ter ese respeto polos produtores e hai que facer ese esforzo en esas zonas para que o xabarín non sea un problema de primeira orden para a produción da agricultura e da ganadería. Sí. E logo te queixabas ao inicio do tema dos danos que asumides os agricultores e gandeiros a maioría.
do custe. Sí, existe unha liña de axudas da Xunta que ten un tope por explotación de 2.500 euros, que a veces sí pode resolver a papeleta, pero na maior parte das veces os profesionales que teñen danos reiterados ao longo do ano, porque hai unhas poblaciones que están visitando constantemente a explotación, pois lle queda realmente corto. Con eses cartos non resolven o problema. Ademais, a xente o que quere é poder desenvolver a súa actividade con normalidade, máis que unha axuda unha vez que ten un dano, que se evite o dano. E para evitar o dano hai que facer xestión, e para facer xestión hai que tirar, indudablemente, da ferramenta da caza, porque estas poboacións que son tan prolíficas, que teñen esa capacidade de reproducción tan grande, hai dúas formas de controlalas. Unha é non facendo nada, entonces chegará unha pandemia, unha enfermedade dos animales que acabará controlando, se xa a peste porcina, se xa a brucelosis, se xa hai un montón de enfermedades, ou a xestión utilizando a ferramenta da caza. Hai un exemplo moi paradigmático que mostra como a caza non é só unha afición, non é só un deporte, unha actividade lúdica, senón que é unha ferramenta de xestión de poblacións salvaxes, que foi o caso da rabia en Francia. Hasta que non se fixo unha xestión das poblacións de raposo e se baixou a súa densidade un determinado número de raposos por hectárea, pois foi prácticamente imposible loitar contra a enfermidade da rabia. E aquí podemos ter problemas moi serios en breve coas poblacións de xabarín se non o controlamos, se non utilizamos de forma suiciosa a caza como ferramenta de xestión para controlar estas poboacións. José Manuel, tamén o mesmo que lle preguntaba a Jacobo, o tema desa declaración de emerxencia cinexética, se credes que funcionou e se se vai repetir máis veces no tempo. Logo tamén o tema das indemnizacións sobre esas queixas de agricultores e gandeiros. Sí, eu distinguiría varias cuestións neste caso, porque, en primeiro lugar, como se decía anteriormente, se houbo calquer tipo de tratamento respecto da fauna no que se viu que é necesario determinar cales son os plans de xestión sostible, pois son uns acicates para profundizar nesas medidas e teñen que colocarse no seu contexto. En primeiro lugar, hai que, como ben indicabas, prácticamente a metade dos sinistros de Galicia ocorren por la entrada nas vías dos animais. Dentro da xestión cinexética ordenada, autorízanse cada ano por enriba de 21.000 actuacións para controlar a poboación dos xabaríes. As xornadas hábiles que se inclúen nos plans anuais de actuacións cinexéticas no 2021 xa foron de 85. Sobre este contexto, digamos que hai dous elementos adicionais. Por unha banda, naqueles ámbitos no que desde o punto de vista científico, tendo en conta os danos á agricultura, que teñen un sistema arreglado para consideralos, como é dar conta a través dos agricultores a través da liña do 012, a posterior comprobación in situ a través das nosas guarderías, é dicir, dos asentes ambientais, pois isto é unha segunda cuestión que xunto cos accidentes cinexéticos e as cabañas de gandeiría porcina nos establecen uns niveis de risco. E a través deso abriuse unha liña que é a de emerxencia cinexética e que permite tamén a captura naqueles áreas de especial dificultade contra o impacto que ten a agricultura como a seguridade vial. E, por último, dous tipos de medidas. Citouse unha que pode chegar hasta os 2.500 euros, que é paliativa, en función dos danos efectivos e comprobados que establece o xabaril, pero non é só eso, tamén hai medidas preventivas como poden ser, simplemente a título de exemplo para a protección da gandeiría, pois pastores eléctricos ou mastíns. Con todo isto, como se suman unha condición de contorno na que se busca unha xestión sostenible de esta e de outras especies. O dixo antes Jacobo, a caza é a solución a este problema dos xabarís. A ver, como representante da Federación de Caza en Pontevedra. Eu penso que sí, a parte é a máis económica, a donde ganamos todos, pero sempre co mismo
problema. A cabeza de turco, o Paganini é o representante do TECOR, porque o representante do TECOR, o presidente xeralmente, é o que solicita as batidas. Entón, eso requiere pois, un estudio polos axentes, se hai danos, o que sexa. Despois, se hai danos, o agricultor denuncia, a maioría das condenas, o sea, das resolucións son condenatorias, e o señor xuez o que dice o propietario dos xabalís é o TECOR. Entón, se o xabalí fixo daño, ten que pagar. E que están metendo aos TECORes 10.000, 7.000 euros de sanción. Eso é inasumible. Entón, como é inasumible, o que teñen que facer, pois deixarán o TECOR libre. Entón, sí que será un problema maioritariamente pois, máis grande, vaya a redundancia, vaya. Bueno, antes de que opinen os seguintes convidados, facemos unha pausa publicitaria e continuamos neste Vigo a Debate.